Blake. Escolle un compañeiro. E trae o equipo. Esperaba que este fuese un gran día. Qué perigosa é a esperanza. Tengo un irmán no segundo batallón de Devons. Teño, señor. Descoñecen o que van a topar. As súas ordes son dirixirse á posición do batallón para que aborte a ofensiva de mañá. Se non o conseguen, producirase un masacre. Non o podemos considerar. Por qué? Temos orde de atravesar. É a liña de fronte alemá. ¡Regresen los pastos! Como non penses coa cabeza, non chegamos onde teu irmán. Eu chego. Chegado a tempo. Se non o conseguen, perderemos 1600 homens, entre os que se encontra seu irmán. Sorte.